Hola, Para baixo. hola. Bo día a todos e a todas e, bueno, vamos comenzar este acto que sabedes que é a presentación da banda deseñada Regreso á Illa de San Simón, coordinada por Quico da Silva, que está aquí con nós presente para acompañarnos. Bueno, pois esta é unha actividade que forma parte de un conxunto de actividades de un ciclo que se chama Memoria Democrática, que víctimas da Guerra Civil e a ditadura da provincia de Pontevedra e está organizada polo Ateneo Atlántico de Vigo. Bueno, pues como sabedes, é como unha asociación que promove moitísimas cousas, entre elas, pues moitas das que vedes aquí, que me gustaría compartir con vos. E, bueno, e a mellor algún día, pues vos tamén estades aquí, ou están os vosos familiares, o que sea. Estades invitados, por suposto, a estar en ese Ateneo. Bueno, para comenzar, quixera facer un capítulo pequeniño de agradecementos. A quen agradecer? A Quico por implicarse e estar hoxe aquí, por suposto. A Oiés do Castro por incorporar esta proposta e acollernos. E tamén, especialmente, ao Departamento de Xeografía e Historia deste instituto. Tamén a todas as persoas que se implicaron neste labor de facer este ciclo de conferencias, estas xornadas e de levarvos tamén a información que pensamos é tan necesaria que vos tamén teñades coñecemento destas cousas e, polo menos, estar informados. En especial, tamén quero agradecer a todo o nivel de cuarto que está hoxe aquí. Grazas por acompañarnos e grazas por formar parte deste proceso. Vai. Bueno, e agora venen as preguntas. As preguntas, pero bueno, igual non son para vos, tranquilos e tranquilas. As preguntas, se eu fora un de vos, me faría. E por que está aquí Quico da Silva? E quen é Quico da Silva? E por que se fai este acto? E para que se fai este acto? E que imos ver hoxe? Non sei se serían as preguntas que vos faríades, pero bueno, quizás sí. Eu creo que se estou aí, seguro que algunha destas me sale pola cabeza. Entón, eu intentarei respondervos a unha destas preguntas. Simplemente, a mellor, como ben poda. Quen é Quico da Silva? Bueno, pois Quico da Silva é unha persona que lle gusta contar as historias con imaxes. Ese é el. Entón, é un ilustrador, é un editor. El se chama tamén historietista, que gusta decir esa palabreja. El é o director da Escola Profesional de Banda Deseñada de Galicia, a única escola profesional de banda deseñada que hai. Ela creou e chamoulle o Garaxe Esmético. Esta escola está en Pontevedra. O sea, que se alguén quere aprender a facer cómics ou que sexa, é ali o sitio ideal. Bueno, Quico. Quen é Quico da Silva? Pois Quico da Silva é un amante da ilustración e do humor gráfico. E xa dende moi novo. Con 16 anos empezou a traballar na Voz de Galicia con historietas gráficas xa. Quico, vos diría que fixo da súa paixón a súa profesión. É das poucas persoas que poden facer eso, pero ainda hai uns tiradelas. Oxalá vos sexades tamén no futuro quen de facer da vosa paixón a vosa profesión. El sí o conseguiu, e además a viver. Entonces, vos vou contar algunhas cosas que fixo e que fai. Entonces, este é como despois el vos dirá, pero, bueno, para presentalo me parece ben que se llevades algunhas cousas. Por exemplo, que como vos dixen antes, que comenzou con 16 anos, que colaborou en moitos periódicos, colaborou tamén na revista gráfica de humor El Jueves, hoxe en día está colaborando con unhas viñetas que fai no Correo Galego, unhas viñetas de humor delicente. Eu vos la recomendaría. Eu entraría no Correo Galego, iría a ver a Silveira e vería que pasa aí. Pois vades, eu creo que vos vai a gustar. Algún tedes cara de que vos vai a gustar. A estos a mellor, pois non. Aquí, como todo, o deporte na música, hai o que gusta e o que non gusta. Pero seguro que vos vai a impactar. Metedevos aí. Bueno, entón, que vos quero decir? Máis de Quico. Quico creou o personaxe que é o lobo lector da mascota do libro do Salón do Libro de Pontevedra. Colaborou tamén traballando na banda deseñada do Xabarín Club. Tuvo varios premios interesantes, como o Premio Nacional de Cómic, non é ninguna broma, o Premio Nacional de Barcelona por varios dos seus traballos.
Ele editou e ten unha revista que se chama A Retranca, moi interesante. Tamén outra revista, son tantas cousas que teño que mirar. Unha revista de banda tamén premiada no Salón do Cómic de Barcelona. Está traducido a varios idiomas. Está ahora enrolado en un traballo de novela gráfica longa que pensa publicar en galego e en castelán. Hoxe en día é o director da escola, sigue dando clases na escola do Garaxes Mético e, bueno, recibiu tamén ainda máis libros. Pois o libro son Manuel Pintos tamén deste tipo de actividades. Está tamén coordinando varias bandas deseñadas da Factoría K e de outros sitios. En definitiva, hoxe xa non vos vou a decir máis cousas, ten máis datos, pero que saibades que é un ilustrador de categoría importante e dos mellores que temos e que con el colaborou personas como o famoso Davila, que coñecedos tamén, está de ilustrador gráfico tamén, outros modos. Machado Marín e outros modos. Bueno, con respecto á primeira pregunta, creo que xa vou la contestei bastante, non? Quen é que fai aquí? Bueno, pois esa está contestada. A segunda, vamos á segunda. Por que se fai este acto? Por que se fai este acto aquí no Instituto para vos? Primeiro, porque sodes moi importantes. Sodes o máis importantes, sodes o futuro e sodes que vos vales a facer cargo un pouco deste mundiño que temos. Entón, sodes as persoas que vos estades formando. Sodes persoas formadas. Nós pensamos que as persoas formadas e informadas son o xérmulo dunha sociedade mellor, máis avanzada en múltiples aspectos, tamén tecnolóxicos en todos os aspectos, pero avanzada tamén no seu compromiso por unha humanidade máis feliz e máis xusta. Entón, nós estamos aí. Pensamos que vos sodes quen de facer ese camiño. E por que máis estamos aquí? Por que se fai este acto? Porque hai unha necesidade de contar feitos importantes na nosa historia contemporánea. Feitos que quedaron silenciados, feitos que non se conta, que se quedaron ocultos. Falamos, por exemplo, da existencia de campos de concentración. En Galicia hai máis de 300, en España, perdón, hai máis de 300 campos de concentración. E só na provincia de Pontevedra 3. Aí, nos pensábamos, os adultos, cando eu estudei Xeografía e Historia na facultade, pois non tuve ocasión de coñecer estas cousas. Non se decía, non se falaba, se silenciaba. E máis, pensábamos que estas cosas dos campos de concentración eran cosas de Alemanha, do mundo dos nazis. Desde logo non pensábamos que aquí estábamos rodeados, en sitios tan pertiños. Moitas familias que tuveron persoas que foron vítimas desos campos de concentración nin o sabía, porque non se podía falar nas casas. Nas casas estaba prohibido, porque se decías que teu avó, teu pai, morrera fora un presidiario, podían pasarche cousas. Había represión. En ese momento, os nenos que crecimos na ditadura, pois se nos ocultaron moitísimas cousas. Entonces, para que eso non pase, para que esas cosas non chegan a pasar, estamos aquí. Para que vos saibades tamén eso, non? É unha necesidade de coñecer os feitos. Vos estarás en cuarto da ESO. E seguro que xa estudiaste de historia antigua, os egipcios, os mesopotámicos, bueno, todo Roma, Grecia, bla, bla. Edade media, tamén. Edade moderna. Que pasa cos temarios? Que ás veces non dá tempo de chegar aos finais do século XX. A nós nos pasaba, como profe, pois me pasaba a veces que non dá tempo de ver todo. E as cousas que eran importantes e significativas e que vos gustaría coñecer de historia contemporánea quedaban non a veces por nada, pois porque non daba tempo. Chegaba maio e xa todo o mundo iba como express. Vemos saberes. Entonces, por que estamos hoxe aquí? Porque non queremos que pase eso. Queremos acercarvos, achegarvos un poquinho un anaco dese tempo da historia e que vos saibades tamén das cosas que pasaron na nosa historia recente aquí pertiño. E por eso estamos aquí. Bueno, entonces, vos vou poñer un poquinho de contexto para que despois Kiko desenvolva o seu traballo ilustrado moito máis interesante do que vos estou a comenzar, porque chega, sabedes que bonito e que chega. Bueno, entonces, o contexto é que hai 90 anos aproximadamente producirse un golpe de Estado contra un sistema democrático. Era un tempo difícil, había económica, había
tamén enfrontamentos entre grupos. Era un momento difícil, pero houve un golpe militar contra unha democracia. O golpe non triunfou e iso deu pé a unha guerra civil. A unha guerra civil e despois desa guerra civil houve represión e morte e longos anos de dictadura. O golpe non triunfou porque a población xa falara. Había poucos meses, houberon as eleccións. O resultado non gustou e se levantaron contra esa democracia. Bueno, por que este acto? Pregunto, a vez máis, unha preguntona. Pois, bueno, para que non vos ocurra a vos o que nos ocurriu a moitos estudiantes que na facultade non sabíamos, como vos dixen antes, nin siquiera pasando 5 anos pola facultade de Historia, de estas cousas a que perteñen. Os hai investigacións importantes, xa se sabe nomes e voces, xa se coñecen historias das que foron víctimas, pero aínda hai quen se opón e a ocultar os feitos coñecidos. Por eso vos digo que saber e decidir saber é un reto. É un reto que require valentía e curiosidade. Por eso vos decidides, porque tamén sumarse ao esquecemento é outra decisión. Entonces, xa decidiredes cando pirades e podades. Oxe sabémolo, oxe sabemos as cousas que pasaron e podémoslo contar. E, sobre todo, para que isto non volva a suceder. Para que os valores dunha sociedade democrática, ainda a veces democrática pero con problemas, ou mellorable, pero democrática, non decaian. Porque en ela todos e todas podemos expresarnos. E existen leis que protexen esa diversidade, onde un adversario non ten por que ser un enemigo, onde podemos ser diferentes e non necesariamente contrarios, nin ir en contra de ninguén. Bueno, creo que contestei a segunda pregunta. A terceira xa vai agora. A terceira é que imos ver hoxe? Bueno, imos dentro 2026 percorrer a illa de San Simón, pois chamando a Quico da Silva. Aquí vos deixo con él. Bueno, antes de nada, aclararvos que a banda deseñada que veño presentar non é obra miña, é obra dos meus alumnos do curso profesional de banda deseñada en O Garaxe Hermético. É unha colaboración que facemos con distintas institucións públicas. O Garaxe Hermético naceu no ano 2012 para poder ensinar o meu oficio. A miña profesión non está dentro dos estudos regrados. Eu estudiei Belas Artes en Ganado, dixeronme que era o que tiña que estudar para dedicarme á banda deseñada. Cando fixen a carreira dime de conta de que non, de que eso non era. E logo de moitos anos de profesión, como ben decías, eu empecé moi noviño, con 16 anos, estando no Instituto de Torrecedeira, estudando bacharelato de artes. Eran outros tempos. Eu creo que agora mesmo me gustaría decirvos unha cousa antes de comezar, que é que non vos enganen. Empezade a traballar xa, canto antes, buscadevos a vida xa. Estudiar está moi ben e hai que estudiar, pero hai que poñerse a currar canto antes, porque senón non vos vades a ir a xubilar nunca. Vale, dígovolo por lo que estou vendo nas novas xeracións. Eu teño alumnado de 30 anos que non currou nunca. Matemáticamente é imposible que esa persona se xubile. Vale? Entón, que non vos tomen o pelo con iso, por favor. Unha das cousas que ensinamos na nosa escola é a traballar creativamente. Vale? As profesións artísticas se ensinan bastante mal. Moitas veces nin se ensinan. De feito, no que son os estudios obrigatorios, a gran maioría das veces o que son as asignaturas creativas son consideradas asignaturas María, non? Destas asignaturas que dá igual que aprobes ou que suspendas. Igual que ximnasia, por exemplo. Pois é falso.
vale? As artes é o que nos ten hoxe aquí. Non sei se sodes conscientes, pero somos o único animal que somos capaces de ser conscientes con eso. Somos os únicos animais que sabemos que existimos, que estamos nun mundo, que estamos no planeta Terra xirando ao redor do Sol no medio dun universo. O resto dos animais non son conscientes, non saben iso. E como chegamos ata aí? Pois nun momento moi peculiar. Cando o ser humano aínda estaba medio en bolas, nunha cova, era prácticamente nómada, comía o que atopaba, o que era capaz de cazar. Nese intre que con 35 anos eras un anciano ou xa estabas morto, e que todos vos xa seríades adultos e probablemente teríades fillos, nese intre, o ser humano, que non tiña para comer todos os días, nin para beber, que se infectaba unha ferida, morría, nese intre decidiu crear. E empezou a pintar o que vía nas covas. E empezou a facer música. E máis adiante empezou a contar historias, a crear idioma. O sea, é alucinante o que pasou. E moi poquinhos anos pasamos a ser Homo sapiens. E a crear cousas tan bestias como tecnoloxía, internet, móviles e poder viaxar ao espacio. E aí era onde quería empezar eu antes de comentarvos isto. Sabedes que isto? Igual non o vedes ben. Vedes ese circuliño que está aí, hai un puntiño moi pequeniño, verdade? Volvo a chegar. O vedes? Sabedes que eso? Somos nós. É o planeta Terra. E sabedes quen sacou esa foto? Esa foto foi captada hai 36 anos. A sonda Voyager 1. E foi titulada Un punto azul pálido. É unha secuencia de fotos que tomou a Voyager antes de desaparecer na profundidade do espacio. Naquel momento pensábase que nunca máis íbamos a poder contactar con ela. A día de hoxe sigue mandando datos. Increíblemente. A idea desto foi de un señor chamado Carl Sagan, científico e divulgador, que ten uns programas interesantísimos sobre ciencia, están todos en YouTube, gratuitos, e unha astrónoma chamada Carol Pork. Eses dous científicos desa misión decidiron darlle a volta a Voyager antes de que marchara a profundidade do espacio e que sacaran unha foto de nós, para que fóramos conscientes do fráxiles e pequenos que éramos. Hai unha semana, uns astronautas volveron a salir deste punto azul pálido a dar unha volta ata a zona oculta da Lúa e volveron. Isto realmente é alucinante. Dadvos de conta de que hai moi pouquiños anos, no século XX, que se pode voar. Os irmáns Wright foron a mediados do século XX os que conseguiron facer que voase un aeroplano. E hoxe en día xa estamos chegando ás estrelas e pasando máis alá da Lúa. Por que vos falo desto? Bueno, pois porque realmente este é o que leva a unha persoa a dedicarse á miña profesión. Eu quería ser astronauta de pequeno. De feito, metíame nunhas caixas de cartón similares a esas que tedes aí atrás, con un teclado dun ordenador Spectrum 128K de cinta de cassette, a imaginar como sería irse á Lúa. Por cierto, ese ordenador co que eu me metía dentro da caixa era 3000 veces mellor e moito máis sofisticado que o que levou aos primeiros astronautas do Apolo a aterrar na Lúa.
que acaban de soltar onte na NASA o código, vale? Se entrades na páxina web da NASA podes descargar o código que se utilizou para poder aterrar na Lúa, que calquer móvil que tedes vos no bolsillo lle dá 3000 voltas. Bueno, vos falo desto porque realmente isto é a miña profesión. A miña profesión é buscar, ilusionarme, entender quen somos e contarlle aos demais. Facerlles, revolverlles internamente as historias que moitas veces non coñecemos ou que non sabemos que existiron. E o facemos con imaxes. A banda deseñada é unha das artes máis novas, nace a comezos do século XX, finais do XIX, nace máis ou menos co cine, e é probablemente unha das artes máis renovadoras do século XX. A gran maioría das pelis que estades vendo hoxe en día salen de cómics. A gran maioría das narracións que ledes habitualmente teñen relación co cómic. E algo máis apaixoante todavía, a maneira de recordar que temos como persoas veñen do cómic. Vos poño un exemplo. O cine nos engañou, o cine nos dixo a todos que cando recordamos ou cando soñamos ou cando pensamos as cousas se nos pasan como unha película. Se eso fose así, teríamos que ter o disco duro mental máis grande do mundo. E, sin embargo, o noso cerebro funciona con menos enerxía que dunha bombilla. ChatGPT, vale, utiliza millóns de enerxía máis que o que necesitamos nós para pensar. Facede a proba. Non me vou profundizar moito nesto porque non é o que quería contarvos hoxe, pero quero que pensedes neso. As imaxes que recordamos, as recordamos exentas, é dicir, recordamos sempre un anaco da realidade. O resto o inventa o noso cerebro. Vos, non sei se teño aquí, hai algún rotulador aquí para pintar? Sí, non? Este. Vale, aquí temos un balón de fútbol e temos un balón de fútbol dentro dunha portería. Cantos segundos pasaron dunha imaxe a outra? Poucos, verdade? Vale, agora vades a ver a maxia do noso cerebro e da banda deseñada. Acabo de cambiar o espacio-tempo. O espacio do gúter ou a calle que separa unha viñeta de outra acaba de cambiar. Vosotros agora xa sabedes que de esta imaxe a esta outra pasou moito máis tempo. Non fai falta indicalo, xa o sabemos, pero ollo, o sabemos nós que somos adultos e o saben os nenos pequenos que aínda non saben ler. E isto foi unha das cousas que a mí máis me apaixou cando empecé a estudiar banda deseñada. Por que un cativo de 4 anos ou de 3 é capaz de ler esta imaxe e entendela? E empecé a profundizar. E iso me chegou a levar a entender como funciona o noso cerebro e como memorizamos as cousas. O noso cerebro é capaz de memorizar moito porque realmente só necesitas 2 imaxes para recordar o resto. O resto o enches. Pero isto tamén é unha trampa, porque podes inventalo. E por iso é importante xornadas como as de hoxe, para que non nos inventen polo medio das 2 imaxes, para que non nos cambien a historia, para que non nos conten algo que non foi así. Eu cando dou clase aos meus alumnos, unha das primeiras cousas que lles ensino é isto, para que sexan conscientes de a que se van a dedicar, non? E logo lles ensinamos o resto do oficio, lles ensinamos a crear historias, a escribilas, a debuxalas, a entintalas. Vos trouxen un pequeno vídeo de presentación da escola, para que a coñezades. Tanto a escola como aos rapaces. Este vídeo é da época na que se fixo este libro. Cuando intenté deseditar
línea de Castelao, línea pura, de trazo, tedes que pensar en facela de un só trazo. Mirade o que vimos de Castelao e mirade a cantidade de poucas linhas que ten. Camiñando polas rúas de Pontevedra atopamos a primeira escola profesional de banda deseñada e ilustración de Galicia, o Garaxe Hermético. Desde os seus inicios en 2012, a escola conta con docentes con experiencia que traballan cunha prioridade: formar e preparar os alumnos e alumnas para que poidan publicar os seus traballos. Bueno, o Garaxe Hermético é unha escola profesionalizante que a ten hai 9 anos. E abrina basicamente porque vía que a formación especializada en banda deseñada e ilustración non se estaba impartindo como cría que debía de impartirse, ¿no? Normalmente se fai desde un punto de vista moi generalizado, con pouca profundidade e con moi pouco rigor ao respecto do que é a profesión realmente. Eu tiña claro que esta profesión, como outras que son excesivamente prácticas, deberían de estar impartidas por profesionais en activo en que estaremos traballando elo. Por iso, cando montei a escola, o que menos me importaba era que o profesorado tivera un título, porque me interesaba era que, primeiro, foran bons profesionais e, segundo, tivesen ganas de transmitir todo o aprendido durante a súa etapa profesional aos novos alumnos e alumnas que querían ser autores, ¿no? Bueno, pois isto é o Garaxe Hermético e isto é o que facemos na escola. Nos non poñemos notas, os nosos alumnos traballan como unha simulación da realidade. A maneira de evalualos é moi similar ao que van a ter na vida real. O noso alumnado recibe de cada profesorado unhas encargas, esas encargas teñen uns obxectivos e se cumplen esos obxectivos, pois nos lles ensinamos facturación, lles ensinamos fiscalidade e o alumnado que fan é despois a declaración de facenda, non? Lles pagamos con monedas da escola, que son os keycoins, que a cara dos profesores. E despois, cada trimestre, o alumnado fai a declaración trimestral e si, quitando pois gastos, ingresos, etc., pois lle sobra diñeiro, aprobaron. Si quedaron en débeda, pois suspenderon, non? Digamos, a vida mesma. Realmente este sistema o que nos axuda é a ensinar o oficio de maneira creativa, pero tamén o oficio de maneira empresarial, ¿no? Para que o alumnado, cando saia da escola, sepa como ten que darse de alta autónomo, como facer facturas, como poñerlle prezos aos seus traballos, como traballa o mundo editorial, como son os contratos, etc., etc. Bueno, pois isto é o Garaxe Hermético e agora veño a explicarvos un pouco pois o que facemos na escola, ¿no? Para que entendades un pouco por que acabamos facendo esta BD, veño tamén a explicarvos un pouco como cambiou o mundo da banda deseñada dende que eu era cativo. Cando eu era neno, os cómics eran para nenos, vale? Eran pois os Mortadelos, os Asterix, os Tintín e pouco máis. Xa entrado o século XX, a cousa cambiou, madurou, non? E cando chegou a democracia en España, a democracia provocou que o cómic tamén madurara. O primeiro cómic que produxo iso foi Maus, de Art Spiegelman. Este cómic foi un antes e un despois a nivel mundial. É a única banda deseñada do século XX que gañou o premio Pulitzer. E o gañou nunha categoría que non existe, porque non existe categoría de premio Pulitzer de cómic. Gañou nunha categoría especial porque era tan importante esta banda deseñada que tuveron que darlle o premio
fora de categoría. De que vai Maus? Maus está feito polo fillo dun supervivinte da Segunda Guerra Mundial, dun xudeu, que estuvo nun campo de concentración, e a novidade desta banda deseñada é que está representada dunha maneira icónica. Os xudeus son ratos, os nazis son gatos, os polacos son porcos, e así cada animal representa a un país, ¿no? Unha raza. E por que ratos? Por que escolle ratos e gatos? Porque os cartaces dos nazis para conseguir que houvese unha especie de tirria, de rechazo, non? hacia os xudeus, eran representados como unha invasión de ratas. Vale? Se buscades esos cartaces do comezos do nazismo, está clara esa representación. Esta BD tuvo muitísima importancia, tanto que o seu autor, Art Spiegelman, despois desta BD, non volveu facer outra. Se aforrou, vale? Vende esta BD por todo o mundo, pero lle deu vertixe seguir facendo BD. De feito, a única BD que existe despois desto é outra que fixo sobre o atentado das Torres Xemelgas. Nada máis. Esa BD ten 4 páxinas. Ahora está preparando outra con Joe Sacco sobre Palestina e Israel. Co cal teremos en breve unha nova obra no século XXI de Art Spiegelman. Pero o cómic, a importancia deste primeiro chanzo, fixo que a novena arte non se quedara encorada, non? Na parte infantil xuvenil, sino que aportase tamén a distintos estados da sociedade, entre eles a memoria histórica, vale? Que é pequeno, pero valiosa, e nos achega un coñecemento moi amplo do que é a historia tamén no noso país, vale? Na Segunda República, por exemplo, existía esta BD, vale? Esta BD surdiu no bando republicano, chámase O Soldado Canuto, vale? Que pues decía, hai que evitar ser tan bruto como el soldado Canuto. E era unha hipérbole do que era ser soldado naquela época. Tamén a revista Pocholo, na que tamén había referencias á guerra, vale? Dende un punto de vista sempre humorístico. E no outro lado, no lado do bando golpista, tamén había revistas que utilizaban a BD para pues lavar a imaxe e incluso pues poñer a súa ideoloxía, non? Na xente nova, como Flechas e Pelallos. O cómic máis importante do século XX en España é un cómic que casi ninguén coñece e que estou seguro de que nunca líchedes. Esta BD sigue viva, o autor sigue vivo, chámase Carlos Jiménez. É o primeiro autor español en facer o que fixo Art Spiegelman, unha novela gráfica sobre memoria histórica. E esta é a súa obra magna, Paracuellos. Vale? Paracuellos conta a historia dos nenos do auxilio social, os nenos que quedaban orfos e que iban ao auxilio social porque non tiñan donde quedarse. E o maltrato que lles daban nese lugar. Un deses nenos foi Carlos Jiménez. E en Paracuellos conta toda a súa historia, toda a súa vida, pero a vida tamén de outros nenos e nenas que viviron con él. Algúns morreron de fame, outros de enfermidades, e algúns sobreviviron e incluso conseguiron cumprir o seu soño, ser debuxante de historietas, non? Ser debuxantes de cómic. É un cómic moi bonito que ten partes de humor, ten partes de traxedia, ten partes de historia. Vos lo recomendo ler. Acaba de ser publicado nun volumen integral, completo, máis de 1000 páxinas de banda deseñado. Tamén fixo Malos tiempos, 36-39,
donde conta pois o que é a chegada do franquismo, ou esta outra, España, unha grande e libre, que é unha parodia humorística moi irreverente, feita xusto no momento no que o Franco estaba morrendo, vale? Isto foi tremendamente arriesgado de publicar pola súa parte. Vale? Fixadevos neste anaco que vos acabo de traer, que conta como un home vai ser fusilado e lle berra ao cura, ¿no?, que se chama Millán, que a él lo coñece, que sabe quen é, ¿no?, e que, por favor, interveña. E o cura non intervén. Tamén hai outras obras, esta francesa, As falanxes do Orden Negro, ou de autores españoles, que este de Antonio Hernández Palacios, que contan pois os momentos decisivos, ¿no? Si queredes, cando vos den historia, si queredes profundizar, vos recomendo que busquedes estas bandas deseñadas, porque a banda deseñada tamén vos pode axudar a entender mellor a historia, non solamente os libros de texto. Tedes tamén obras autobiográficas de autores de BD que descubren, co paso dos anos, de que os seus familiares, neste caso o pai de Gallardo, tamén tiñan a historia escondida a súa familia. Non? Ou historias de autores italianos, como Giardino, ou esta outra, que é unha obra maestra, Cuerda de presas, de Jorge García e Fidel Martínez, que fala das mulleres, non? Das grandes silenciadas tamén durante a guerra, porque se fala moitas veces dos homes que tuveron que fuxir, pero moi pouco tamén das mulleres que quedaron a cuidar dos fillos e do resto de familiares, e que sufriron tamén as represalias, non? De ser mulleres de fuxidos. E despois temos a Paco. Paco Roca é probablemente dos autores da nova xeración actual de banda deseñada máis importantes que temos. É o autor máis vendido en España. E o seu primeiro cómic que non ten nada que ver ca guerra é un cómic que se chama Arrugas, que fixo sobre a memoria, sobre o Alzheimer e sobre ser anciano. Ese libro foi un antes e un despois na súa carreira e decidiu continuar traballando sobre a memoria, pero desta vez da memoria histórica. E empezou a falar con xente que era maior, que estaban xa nos últimos anos da súa vida, para que lle contaran cousas que iban a desaparecer. E aí nace Os surcos do azar, non? A conversa de Paco Roca con xente de Lanuz, con la 9, non? Que son os militares que loitaron contra o franquismo e contra os nazis durante a Segunda Guerra Mundial, ¿no? E que liberan París, por cierto, que isto hai moi pouca xente en España que saben que moitos dos liberadores de París eran españoles roxos que estaban loitando baixo Lanuz, ¿no? É unha BD moi interesante, está contada en dous tempos, na actualidade e no pasado. E tamén temos outras obras. Este libro gañou o Premio Nacional, chamase El arte de volar, que conta a historia do pai do guionista, Antonio Altarriba, que intenta suicidarse e que xusto a historia empeza aí, no momento no que o seu pai se intenta suicidar. Era toda a vida do seu pai que sufriu loitando na Guerra Civil Española, ata que se quere suicidar, sendo maior nun xeriátrico, non? Tamén despois Antonio escribe El ala rota, que é a outra parte desta historia, que é a historia da súa nai, que é a outra víctima da guerra, non? E de como a muller tuvo que ser serviinte de xente que estaba na milicia, pero no parte franquista,
e ela perdera toda constancia co seu marido, non? Tamén temos unha historia galega feita por un valenciano que é Sento, vale? Que fixe a historia do médico da Coruña, Dr. Uriel, que é moi interesante porque é a vida de unha persoa que estudia medicina e acaba traballando na peor parte da medicina, non? Que é atendendo a feridos na guerra. Ou a parte das mulleres, que son as que gardan en silencio o pasado, non? As mulleres, sobre todo as mulleres ancianas, as que ninguén lle pregunta, nin polos seus fillos, nin polos seus maridos, nin por esas épocas nas que ser muller era prácticamente ser unha esclava, non? Aquí tamén fagos un chanzo ás mozas. Lembrade unha cousa, hai moi pouquiños anos que as mulleres en España poden votar. Non perdades iso. Eso pode desaparecer. A xente que está agora intentando que gañe a ultradereita neste país quere volvervos a meter outra vez como estaban estas pobres mulleres, nas cociñas, atendendo fillos, sin estudiar. Aquí vexo que hai moitas mulleres, vale? Non poderíades estudiar. E o peor de todo, non poderíades tampouco traballar, vale? Que a miña nai, cando me tivo a min, necesitaba do meu pai para ir a coller cartos ao banco. Necesitaba que o meu pai lle firmara para poder, aínda que estaba a nome dos dous, a conta, necesitaba a firma do meu pai. E despois tamén temos outras obras que falan de represaliados españoles e galegos en Francia. Esto volve a estar de moda, a polémica que está vendo últimamente co traslado ou non do Guernica de Picasso. Este é un guión de Fernando Llor, que é guionista de Vigo. Y Las serpientes ciegas, El invierno del dibujante, que es los dibujantes que hacían cómic naquela época, na época de Bruguera, e probablemente unha da triloxía máis importante do noso cómic español, que é La balada del norte, que conta a historia descoñecida hasta ese momento da xente que traballaba nas minas en Asturias. Vale? Este libro levou o Premio Nacional de Alfonso Zapico, e tamén me gustaría deixarvos unha das últimas obras de Teresa Valero, unha muller madrileña que conta a historia das mulleres que parían fillos e que eran roubados polas monxas nos hospitais para ser regalados ou vendidos para a xente que non podía ter fillos, normalmente de cartos ou franquistas, non? E tamén temos a última obra de Ángel de la Calle, La caja de Pandora, que fala da chegada dos últimos acontecementos do franquismo ata a democracia. Vale, que esta é a última obra que acaba de sair, La vida toda, e que publicaré en galego no mes de xuño. Isto é o apartado de histórico, vale? E por que vos falo de todo isto? Porque isto foi o que me levou a que os meus alumnos acabasen facendo a Illa de San Simón. Vale, a Illa de San Simón é unha BD sobre esta illa que temos xusto ao lado da Ponte de Rande. Esta illa é unha illa moi especial, ten unha longa historia. Na Idade Media foi un espacio relixioso. No século XIX utilizouse de lazareto, é dicir, que se illaban ali persoas con enfermidades infecciosas que chegaban en barco, por exemplo, a lepra. E despois tamén foi unha illa que foi utilizada, ese illamento, non foi utilizada para separar persoas da sociedade. Ese momento máis duro foi no momento no ano 1936, no inicio da Guerra Civil, cando a Illa de San Simón se converte nun cárcere de presos políticos. Ali se levan a persoas
que defendían a República ou que tiñan ideas contrarias ao novo réxime franquista. Houve moita xente de toda Galiza, as condicións ali dentro eran moi difíciles, porque aparte houve un momento que estuvo bastante masificada, e houve moitos problemas de alimentación, de enfermidades, e moita xente que morreu nesa illa. Algúns desos presos despois foron trasladados a outros lugares, moitos foron fusilados, vilipendiados. E por que temos que lembrar iso? Bueno, básicamente para entender o pasado e para que non nos lo cambien. Vos decía antes que era importante que non nos modificasen as historias, non? De que aconteceron. Ahora se está intentando facer que este lugar sexa un lugar de concertos, de noites piratas e de cousas lúdicas. Non me importaría que houvese aí cuestións culturais si tamén existise nese lugar un museo do non esquecemento, un museo para entender, para a xente que visitase a Illa de San Simón entendese perfectamente que hai ali. Había, xa non o hai. Quitaron. E por eso fixemos esta BD, para reivindicar que ese lugar de memoria histórica estuvese aí. Vale? Esta BD está feita, é un homenaxe aos Goonies, a famosa película de Steven Spielberg, na que os nenos van a un campamento pirata na procura dun tesouro, pérdense e acaban atopando un tesouro, pero non é de moedas de ouro de piratas, sino de memoria histórica, de fotos, de cartas e de textos de xente que viviu ali. Ali hai historias tremendas. Esta historia, por exemplo, esta que vedes aquí ahora mesmo, esta historia foi moi fermosa porque cando yo encarguei a este alumno e empezaron a investigar e empezaron a documentarse, descubriu unha cousa increíble, que un dos protagonistas desta historia era familiar del. E el non o sabía. Investigando, rascou e de repente descubriu que era un tataravó del. E é a historia dunha persoa que non tiña zapatos e que todo o tempo lle decían que nunca iba a necesitar zapatos, ¿no? E lle tiraban os zapatos á cara e lle decían, aquí os tes, pero para qué, si nunca vas a salir de aquí, ¿no? E a historia fermosa deste home é que a súa filla, que quería ir a velo, tiñan tan poucos cartos que non tiña ni para un vestido. E foi vestida, sabedes con que? Con un saco de patacas. Se fixo un vestido con un saco de patacas para poder ir guapa a ver o seu pai. Vale? Isto é para que vos fagades unha idea da situación, non solamente da xente que estaba dentro, sino tamén dos que quedaban fora, non? Tamén temos a historia dun dos alcaldes que estuveron aí pois presos, non? Como era Celestino. Celestino estivo aí e o tiñan aparte con unha certeza, que era que o iban a matar. Non sabía que él non iba a salir de aí. De feito, a historia de Celestino quedou escrita detrás dunha foto a súa muller, a Lola, donde con moi pouquiñas verbas se puido despedir. Este caso é un caso tremendo. Vale? Moitas veces non tiñan nin para escribirlles unha carta aos seus seres queridos. Non? Ou outras historias de fotógrafos que inconscientemente foron os que retrataron e os que deixaron constancia fotográfica, xornalística, do que ali dentro estaba acontecendo. A historia deste fotógrafo é moi curiosa porque a súa muller lle mete
destraperlo, unha cámara e lla requisa. Pero os propios militares querían que lle fixeran fotos. E entonces, como sabían que ele era fotógrafo e a cámara súa, lle pedían que lle fixera fotos. E entonces ele empezou a facer mogollón de fotos de moita xente que quedaron aí retratados como o que eran, non? Os fascistas que estaban asesinando, non? A todas estas persoas presas. Probablemente sin estas fotos, pois habería xente que negaría o que lhe aconteceu. Non? Porque isto é unha das cousas que normalmente se utiliza nestes casos, non? Que é a desinformación. Aquí fago un fincapé. Ahora estamos nun momento no que a desinformación é brutal. Tan brutal que eu que traballo en prensa dende o ano 1998, a día de hoxe, hai momentos nos que non teño nin idea do que é real e do que non o é. E que esa desinformación ten un porqué. Oligarcas. Vale? Hai detrás xente con moito poder, non políticos solamente, falo de xente con cartos que están cambiando o mundo ca inteligencia artificial. Caía. Para qué? Para facilitarvos a vida? Non. Para manexarvos. Pensade unha cousa, Estados Unidos é o único país que non dá nada gratis, nunca. En Estados Unidos, se tes unha enfermidade grave e non tes cartos, morres. E de repente Estados Unidos dá ChatGPT, OpenAI e todo gratis. Por que gratis? Porque vos están intentando quitar o que vos contaba ao principio da charla. O que conseguimos como seres humanos nas covas. Pensar, ser conscientes, ser imaginativos, ser creativos e reivindicativos. Tede cuidado que as novas tecnoloxías. As novas tecnoloxías gratis, vale? Sempre esconden algo detrás. Sede máis inteligente que eles. Non digo que non as utilicedes, digo que as utilicedes con cabeza, con máis cabeza que eles. Bueno, e para rematar, tamén quería contarvos a parte máis dura tamén, que era que había tamén gregos dentro desa illa que eran tan tremendos ou máis que os militares. Vale? Había gregos que eran os que remataban a xente que quedaba mal ferida no fusilamento. É dicir, a sociedade se volveu tola naquel momento. A sociedade non entendía a ética e a moral igual que entendemos nos agora. Esa parte da realidade social provoca que teñamos sempre en conta un detalle importantísimo, non? Que as historias dos vosos avós, dos vosos pais, non deben de quedar solo na casa. Esas historias que ninguén se atreve a contar moitas veces, porque hai aínda medo a día de hoxe, aínda hai xente que ten moito medo de falar do pasado, de falar destas cousas. De feito, estou seguro de que aínda a día de hoxe vos siguen dicindo os vosos avós, os vosos pais, o mismo que me decían a min, non te metas en política, que eso só te trae problemas. Carallo, solamente lo dicen a unha parte, non? Si eres de esquerdas. Si eres de dereitas, métete en política e chega ata arriba máis profundamente, non? Tede cuidado con iso. Non é unha risca. É a verdade. É a verdade. En serio. Xa sei que agora tedes a Vito Quiles, a todos estos novos youtubers que vos están comendo tarro de que con Franco se vivía cojonudamente. Ese é o que vos dicen. Pero sabedes o que é a verdade? Que se estiveran con Franco, nin eles vivirían cojonudamente.
Porque o que denota todo isto é que nos estamos esquecendo da historia. Nos estamos esquecendo da historia dos nosos pais, dos nosos avós, das nosas aboas. E esa falta de memoria o que nos vai a traer é unha volta ao pasado. Unha volta a algo que creíamos, os da miña xeración polo menos, que nunca volveríamos a ver, que é guerras. Vos dais de conta de que en menos de 5 anos dende a pandemia temos xa 4 guerras abertas? E diredes, 3, son 3. Son 4, en África tamén hai. Vale. Ten en conta de que esas guerras non son guerras lícitas. A guerra que temos actualmente en Gaza, a guerra que hai actualmente entre Israel e Estados Unidos, en Irán, esas guerras son ilegais. Son guerras que non cumple ningunha das normativas de ataque, porque non houve ataque. E non queda prácticamente nada de Gaza. E moita xente en Irán morreu porque a un tarao que se cree Jesucristo, pois se lle dá por, bueno, vou intentar quedarme co petróleo tamén deste sitio. E hoxe son Irán, hoxe son Gaza, pero mañán tamén pode ser España ou Europa. E sabedes quen van a ir a loitar? Vosotros. Ainda que non queirades. Co cal, plantexádevos que o que tedes agora se pode perder. E o que tedes agora é moi importante. A democracia é o máis importante que temos como ciudadanos. E eu me enorgullezco moito dos meus alumnos que teñen 25 ou 20 anos e que entenderon que podían utilizar a súa arte, crear BD, para comunicar o que os seus avós, os seus pais e os seus veciños non se atrevían. E iso é o que fixeron na illa de San Simón. Darlles voz a xente que tiña medo de decir isto en público. Convídovos a que collades algún destos cómics dos que vos falei. Vos vais levar moi pouco tempo lelos, vale? O cómic é unha arte que se lee rápido. E documentadevos ben do que é a historia. Documentadevos ben do que é o pasado, presente, para entender o que vai ser o futuro da vosa xeración. Están nas vosas mans, de verdade. É moito máis delicado e frágil do que pensamos. Coidade a democracia. É imperfecta, como todo, pero é de todas as imperfeccións que coñecemos e existen, a menos mala. Moitas grazas. De primeiras, o compromiso de querer aprender o oficio. Vale. E cando falo de compromiso, falo de entender de que vas a aprender unha profesión. É dicir, na nosa escola se ven a aprender algo que normalmente non se ensina en ningún lado e a aprenderlo dunha maneira diferente. Entonces, o compromiso é fundamental. Necesitamos sempre que a xente que veña á escola queira dedicar horas, moitas horas, a debuxar e a contar historias e que entenda de que vai ser autónomo, que ten que aprender a parte que non se ensina, que é fiscalidade, dereitos de autor, a facer facturas, a parte menos artística tamén. Pero, sobre todo, o que pido a xente é que haxa un compromiso
co profesorado, que llevamos a transmitir todo o que sabemos e que llevamos a transmitir cousas que a nosotros nos tería gustado moito que nos lo tuveran dito, para exercer algo que é unha responsabilidade. Ser artista é unha responsabilidade. Dados de conta de que agora mesmo, si alguén que é artista fai algo malo, ten unha trascendencia. Vale? Moito máis que se o fai un político. Por qué? Porque o arte chega a moita xente. E esas persoas temos que dar exemplo. E unha das cousas que sempre digo ao meu alumnado é que teñen que entender de que cando un é artista ten que intentar saber canto máis mellor. E cantas demais cousas mellor. Porque é a nosa responsabilidade tamén ser conscientes de que o que vamos a facer para os demais ten que ser rigoroso, ten que ser real e, sobre todo, o que ten que aportar algo á sociedade. Co cal, non te vou decir, tens que sacar uns 10 na selectividade. Non, eso non me interesa nada. O que quero é que a xente que ven a estudar o garaxe hermético queira ser un creador ou creadora profesional serio e entender onde se mete. Nada máis. Xa ves que é pouca cousa. Se queredes, quería comentarvos que moitas das bandas deseñadas que citou o Kiko tedelas na biblioteca. Sai moitos anos, o Instituto ten unha moi boa colección de bandas deseñadas, casi todas as que citou, prácticamente todas, e probablemente moitos de vos a ler, a que sí? Quen leu, por exemplo, Maus? Pois aí hai varios. Moi Mira, moi ben. Moi ben, xa sabía que había algún lector por aquí, así me gusta. Seguro que sí, tamén está para. Pois non pensando no resto, hai casi todas as que comentou, están. O sea, que podes ver. A mí me gustaría, Kiko, bueno, se queres preguntar algo, por suposto, levantad a man e pasamos un turno de preguntas e participación. A mí me gustaría preguntarle a Kiko de alguna forma como este libro de A Illa de San Simón foi creándose coas ilustradores e ilustradoras que hai, porque a verdad se ve diferente, cada capítulo ten unha man e se ve, ainda que hai un fío común, por suposto, da historia, e hai un fío común tamén do relato e da forma de decilo, pero ves unha man detrás que é moi particular. Crear un estilo propio é algo interesante, e vos o tedes, porque cada un de vos xa ten uns gustos definidos, pois ven polo deporte, ven pola música que escoita, ven polo que lixe, e iso se transmite na ilustración que facedes, e tamén en como incluso leemos as cousas. Entonces, eu vos animaba a que vayades vendo e ver o que vos gusta e o que non vos gusta, porque para poder elegir hai que saber primeiro que hai. Entón, ir a biblioteca a buscar e a ver que tal. Bueno, quería comentarle tamén a él un pouco isto, e despois me gustaría leros nada, media página, non, menos, un cuarto de página de algo interesante que teño aquí para ver si, bueno, pensades un pouco como eran estos tempos tamén. Bueno, o libro está feito de maneira coral, unha por un motivo. Este libro está feito nun mes. Coral de coro. Vale. Está feita de maneira coral porque a Deputación de Pontevedra nos fixa en carga, nos organizamos un viaxe onde fomos todos os alumnos a Illa de San Simón, despois estuveron recopilando información durante unha semana, dadevos de conta de que os meus alumnos están full time con isto, vale? Non é en tempo libre, era o seu día a día. E con toda esa documentación, despois nos reunimos e fomos facendo unha historia que poidera conter outras historias. Unha das partes máis importantes tamén dese proceso é isto que vos traigo aquí. Isto é outro libro que está feito un poquinho antes, que se chama Os berros da motocicleta, que conta a historia da muller do primeiro alcalde da República de Pontevedra,
Josefina Ruti, e esta BD, que está feita a partir dun guión meu e un exalumno, pues ten ese traballo de documentación que utilizamos despois, non? Pois primeiro hai que buscar a documentación, casi non hai información de moitas destas historias. Neste caso, algunha das informacións nacen da lectura de un libro xornalístico que este de Monse Fajardo, donde lle fixo un montón de entrevistas a mulleres que viviran o franquismo, e iso se convirte primeiro nun guión técnico, vale? Hai un guión técnico, ese guión técnico é onde se prepara o que é a historia e tamén os planos, non? Pois se describe como é o plano, se é xeral, se é primeiro plano, se é un plano medio, que tamaño da viñeta vai ter e que se ve. E, sobre todo, que se di. A partir desa primeira historia se xunta a documentación gráfica que se vai a necesitar para ser debuxado, porque, claro, non é o mismo escribir un libro donde a documentación pode ser solamente de fechas, non? Ou de datos históricos, que debuxalos despois. Pois como iba vestida esa xente, como eran, como eran as gafas, como eran os coches, como eran as casas, non? De feito, por exemplo, a casa deste libro non existe xa, se derruiu, pero era moi importante porque Josefina Ruti viviu toda a súa vida encerrada nesta casa. Encerrada por completo. Porque, como o seu marido era o exalcalde de Pontevedra, roxo e exiliado, pois a ela tiñan vigilada. E aparte, a tiñan tan vigilada que el cuartel de la Guardia Civil estaba debajo. E necesitaba saber como era. Estes planos mos fixo o fillo, antes de morrer, o fillo maior, me fixo estes planos para que souperamos como era a casa, como estaba dentro as habitacións, e era moi importante tamén ter fotos dos mobles, de como estaban dispostos, que tiñan, non? Porque, bueno, eran dos máis pudientes, pero acabaron sendo pobres. E despois poder facer debuxos recoñecibles, pero caricaturescos, para entender tamén como era, non? Pois como era a roupa, como eran os vestidos, como eran os traxes, tanto dos militares como das persoas. E logo eu lle iba facendo un storyboard, que é a parte que vedes aquí a lápiz, para que entendese que era o que quería que debuxaran, non? E o meu alumno, pois, o pasaba o seu estilo e o convertía en arte final. Hai momentos moi duros da vida desta muller, porque, pois, por exemplo, os tiñan tan pechados que non podían nin ir ao perruqueiro. O perruqueiro viña a casa. E, bueno, aquí hai unha parte de dramatización. Todas as historias son dramáticas, non? Pero estas historias tamén a veces hai que saber como contalas. E unha das cousas que me centrei foi nalgo que obsesionaba a esta muller, non? Que era o ruido das motocicletas. Non soportaba o ruido das motocicletas. Por que non soportaba o ruido das motocicletas? Bueno, pois porque era xusto o que dá título a esta novela gráfica. O que acontecía nesta casa, que vos contaba antes, era que, aparte de non poder sair, aparte de estar ali secuestrada durante anos, que a Guardia Civil debaixo, polas noites, escoitaban sempre unha motocicleta en marcha. Sabedes por que se escoitaba esa motocicleta? Para que os veciños non escoitaran os berros da xente que estaban torturando. Tens alguna pregunta? Alguna preguntiña para Kiko? Bueno, pues quería... Sí. Quería comentaros algunha cousa. Xa vos comentei antes que nós, cando estudiamos, nin tiñamos moita información respecto a isto porque se silenciaba. Ahora, recentemente, hai estudios que deron pé, pues, por exemplo, a exposición que tenes vos fora, interesante, de Camposanco, sobre a existencia dos campos de concentración. Campo de concentración que non lle ponimos nós, ou Noguez, non sei que exagerado eso, porque lle chamas campo de concentración. Direivos que o Estado
vencedor na Guerra Civil, chamaballe así. Estos son cuños que pon censura militar, campo de concentración de Lavacolla, censura militar, campo de concentración de Camposacos, censura militar, campo de concentración de Oia. En Vigo, en Pontevedra hai 3. Oia, Mosteiro de Oia. No Mosteiro de Oia. Non pasa nada, todos confundimos. O da Guarda, tamén, e o de Camposancos. Depois tamén temos o da Illa de San Simón, que foi un campo de concentración. Hai un documental que vos recomendo, As Madriñas de San Simón. A xente de Redondela que ía dende Redondela a levar a roupa dos presos, alegan que podía, e si era moi malo, porque se quedaban os vixiantes por eso. Pero algo de comer, cartas, as lavandeiras que levaban a roupa para lavar dos presos, ao devolver esa roupa metían cartas que non pasaban pola censura e podían enterarse de que lle pasaban na casa aos seus fillos, a súa muller, e cousas que podía contar sin pasar pola censura, pero sempre calquera documentación estaba censurada tamén. As Madriñas de San Simón é un documental moi bo, quen este interesado que busque, porque vos está todo aberto en público no vídeo tamén. E agora vos quería ler esas 1004 letras. Vou lero. Aquí. Bueno, dice: a muller española e cristiá non concorrerá a espectáculos, cines, teatros e diversións que teñan a mellor tacha moral. A muller española non frecuentará os cafés e lugares públicos de recreo. A muller española e cristiá non admitirá a compañía de ningún home, con que non teñan parentesco como o próximo, e xamais se permitirá asear do brazo dun home. Xa non vos digo estar aquí no recreo, dándose un agriño co teu mozo. A muller española e cristiá non usará vestidos que deixen o descuberto unha parte do feito ou das costas, ou que se cingan as sinuosidades do seu corpo. A muller española non vestirá traxes curtos ou sen mangas. A muller cristiá non estará fora da casa, nin na casa sin medias, ou con medias transparentes, que equivalería eso a nudez. A nai española cristiá non consentirá que as súas fillas ou criadas quebranten ningunha destas reglas anteriores de austeridade e modestia. Firmado o 24 de xullo de 1937. Bueno, ese ya o noso boca, non queda tan lonxe. E, por suposto, para vos os chicos tamén había abstracto. Non se podía facer absolutamente nada e vos estabades con unhas chicas que tampouco podían estar ni siquiera con vos. Entonces, bueno, todo era bastante represión, que bastante inseguridade para aquel que non entrara un pouco no exactamente nese modelo de persoa que se establecía. Simplemente quería comentárvolo. Antes falabades do campo de Oia. Meus pais viven moi cerquiña en Vila de Suso e eu visitei moito ese lugar. Ahora está sendo restaurado e hai unha parte nese sitio que me gustaría destacar, que as súas paredes están debuxadas por presos, onde con historietas, con ilustracións e texto, porque non tiñan papel, non tiñan nada onde mandar un agarimo ou mandar unha nota aos seus seres queridos, pois para deixar presencia do que ali acontecía e do que eles fixeron, moitos deles acabaron debuxando e escribindo naquelas paredes que aínda siguen ali, pois o que sentían, o que viviron ou algunha mensaxe que lles querían deixar aos seus familiares. Recomendo-vos que vayades a velo. O sitio é brutal, vale? Porque aparte é un sitio que está xusto ao lado do mar, é un sitio precioso,
pero nun momento dado foi unha cárcere para un montón de xente que estaba ali metida. De verdade, eu me gustaría deixarvos claro que eu entendo que cando un é novo e escoita a estas persoas que vimos aquí a darvos a chapa de todos estes temas, moitas veces, pues, a rebeldía juvenil, de xuventude, pode facer que creades que vos estamos intentando aleccionar. Isto é historia. A historia é o que aconteceu. Non é o que queremos. Ningún de nós queríamos isto. E creo que deberíades todos de intentar entender mellor por que estades aquí. Estades aquí grazas a que moita xente deixou a súa vida en cunetas. Grazas a que moita xente loitou porque existira a democracia, porque tuverades liberdades, para que non estuverades segregados, para que puderades ter liberdade de vestir como os dé a gana, de pensar o que queirades, incluso de pensar que Franco era cojonudo, vale? Eso só se pode facer en democracia. E vos poño un último exemplo. A democracia estadounidense. O que está pasando con Trump pode pasar aquí. Seguimos falando de democracia en Estados Unidos. En Estados Unidos xa non hai democracia. Podemos falar de autocracia. ¿Vale? Podemos falar de egocentrismo. E podemos falar de un tarao que está levándonos á Terceira Guerra Mundial. Pero non de democracia. E fixadvos en que pouquiño tempo se rompeu. E que pouco fixo falta. E ollo, con unhas eleccións por medio, igual que con Hitler. Pensade niso. Vale? Que algo sexa escollido democráticamente non implica que sexa democrático. Non implica que acabe sendo democracia. Non implica que acabe en fascismo. Así que pensade ben no voso futuro, sobre todo cando valledes a votar. Grazas. Muchas gracias por estar con nosotros e despedímonos deste curso tan agradables de cuarto. Tedes moito que disfrutar, fagamos ese futuro mellor. O diferente non é o inimigo. Recordade que podemos, entre todos, crear unha sociedade máis igual, máis xusta e máis feliz. Aí estamos todos. Grazas por estar aquí hoxe. Gracias.